Don Quijote da Mancha por Miguel de Cervantes. Nun lugar da Mancha, hai xa ben tempo, vivía un home bo. Tiña 50 anos, era magro, coas pernas loncas e cara flaca. Non era rico, mais posuía unha lanza e un escudo antigos. Tamén tiña un cabalo fraco e un can de caza. Vivía cunha sobriña de 20 anos, cunha criada de 40 e un criado que servía para todo. Como pensaba moito tempo na casa, afeccionouse a ler novelas de cabaleiros. Lía de día, lía de noite, até que lle entrou unha teima de facerse cabaleiro errante. Saíu á procura de aventuras. Quería imitar os cabaleiros antigos e el mesmo púxose o nome de Don Quijote da Mancha. Tamén lle deu por dicir que a dama de que estaba namorado se chamaba Dulcinea, mentres o seu cabalo Rocinante escollía o camiño pensou que aínda non era un cabaleiro como debido. Non pasa nada, pensou. Nese castelo faranme cabaleiro. Pero o castelo en realidade era un hospital. Cando chegou alí unhas mozas riron del. Para evitar calqueira desgraza, o hostaleiro fixiu que o nomeaba cabaleiro. Ao día seguinte, xa convertido en cabaleiro, resultou que Don Quijote non podía pegarlle ao dono do hostal. O home díxolle: os cabaleiros teñen que levar cartos e tamén han de ter escudeiro. Don Quijote pensou que tiña razón e decidiu volver para a casa. Polo camiño atopouse uns mercadores e desafiounos a confesar que Dulcinea era a máis fermosa do mundo. A aventura rematou a golpes e Don Quijote chegou á casa malferido. Por iso, a súa sobriña pediulles axuda ao cura e ao barbeiro. Entre todos, queimaron os libros que o viviran tolo a Don Quijote. Pasaron 15 días e parecía que Don Quijote recuperara a razón. Mais, as agachadas, falou co labredor Sancho Panza e convenceuno para que fose o seu escudeiro. Has de saber, amigo Sancho, que os cabaleiros regálanlle aos seus escudeiros o goberno dalgunha illa que ganaron nunha aventura. E unha noite saíron a percorrer os camiños, a axudar os necesitados e a facer xusticia. Don Quijote cabalgaba sobre Rocinante e Sancho ía montado no seu asno, coas alforxas cheas de comida e unha bota de viño. Ía falando o cabaleiro e o escudeiro cando chegaron ao campo de Monteiro. No horizonte víanse 30 ou 40 muíños de vento. Don Quijote puxo os ollos como pratos. Amigo Sancho, aquí temos a primeira aventura. Alí hai máis de 30 xigantes contra os cales e hei de combater. Que xigantes? Exclamou Sancho. Non ve que son muíños? Pero Don Quijote botouse a galopar coa lanza por diante. Nese momento comezaron a xirar as aspas dos muíños e Don Quijote ficou enleado.
Naqueles brazos caeu ao chan. Naqueles brazos e caeu ao chan. Non foi aquela a única aventura. Seguiron moitas outras. En todas elas Don Quixote confundira a realidade coas súas fantasías. Como, por exemplo, cando lle dixo a Sancho: "Alí hai 2 exércitos a punto de enfrontarse. Un é o do emperador Alifanfarrón, o outro o do rei Cristian Pentapolín do arremangado brazo. Fíxese ben, señor, que eu só vexo a nube de po que levanta 2 rabaños de ovellas". Pero Don Quixote, como facía sempre, lanzouse á batalla. Naturalmente, acabou mal parado e perseguido a pedradas polos pastores. Días despois, Don Quixote retirouse para facer penitencia, como adoitaban facer os cabaleiros, e mandoulle a Sancho: "Ti, mentres tanto, visita a Dulcinea e fálalle do meu amor". De camiño, o escudeiro atopou ao cura e ao barbeiro, e decidiron levar a Don Quixote a casa con enganos. Pediron a unha dama que se fixera pasar pola princesa Micominoca. Don Quixote aceptou liberar o reino de Micominoca dun malvado xigante, e así emprenderon o camiño de volta. Mais, como non se fiaba de todo, metérono nunha gaiola que puxeron enriba dun carro de bois. Xa na casa, Don Quixote recobrou a razón, mais un día Sancho foi visitar o seu señor, aínda que o tiña prohibido, e díxolle: "Acaba de chegar Sansón Carrasco, que estudou en Salamanca e trouxo un libro impreso no que se conta a súa historia". Iso fixo que Don Quixote desease vivir novas aventuras, e o primeiro que quixo facer foi visitar a Dulcinea. Por iso saíron Sancho e el cara ao toboso. Don Quixote deixábase guiar polo seu escudeiro, porque lle dixera que el sabía onde vivía. Sancho non vira nunca a Dulcinea e non sabía onde encontrala. Ademais, no lugar non coñecía a ninguén, e Sancho, por non confesar que o enganara, volveu mentir. Quería facer crer a Don Quixote que unha campesiña que saía do toboso era Dulcinea. Don Quixote só vía 3 labregas ao longo de 3 asnos. Como Sancho insistía, pensou que alguén encantara a Dulcinea. Por iso se ensellou para perante a labrega o medido. A moza faloulle de mala maneira e, ademais, o alito cheiraballe a cebola. Convencido de encantamento de Dulcinea, Don Quixote seguía o seu camiño. Aconteceronlle moitas aventuras, enfrontouse ao cabaleiro dos espellos e derrotouno, viviu a
increíble aventura dos leóns e atopouse cuns duques. Os duques que leran a historia do cabaleiro acollérono no seu palacio. Querían facerlle crer que lle outorgaban grandes honores, mais en realidade burlábanse de Don Quixote e do seu escudeiro. Mesmo fixeron crer a Sancho que gobernaría unha illa, mais os dous acabaron cansos e marcharon. De camiño encontraron o bandoleiro Rocaguinarda, que os axudou a chegar a Barcelona. Alí tamén lle fixeron crer que lles outorgaban honores. Finalmente, Don Quixote combateu co cabaleiro de Brancalúa. Don Quixote foi vencido e obrigado a retirarse durante un ano. En realidade, o duelo fora engano, para facelo volver a casa, porque o cabaleiro era Sansón Carrasco. Don Quixote volveu triste e cansado á súa casa. Recobrou a razón, púxose enfermo e finalmente morreu mentres o pobre Sancho choraba de pena. Este videoconto foi realizado no contexto lingüístico do CEIP de Viñagrán de Eiro por Rodrigo Martínez Vázquez e Carmen Ouviña Carballo.